2, 3... Pero falta Iago. Pois haberá que chamalo, non? ¡Iago! Pero que pasa? Hai un incendio. Ti que dis? Ti sabes ahora que? Sí, son as 10. No! Son as 10:30! Hai que cambiar as gafas, Iago? Por iso prefiro os reloxos digitais. Pero se tes unha outra man. Ah, pois sí. Ah, que bonito. ¡Qué bonito! Se ti o dis. Bueno, deixemos ese tema e empezamos a presentar. Iso, que as 11 temos un examen. Que exame? O de sociais. Oh, non estudiei. Voume, que teño que estudiar. Menos mal que eu estudiei o fin de semana. Agora, sen máis dilación... Martina, de sexto de educación primaria, vainos facer un experimento. Iso. E mentras tanto, iremos repasar un rato. Ola, eu sou Martina de sexto de primaria. Eu se vos facer un experimento que será como se fose un volcán en erupción. máis concreto, como fai a lava subir no volcán. Para iso necesitaremos un vaso, unha cuchara, bicarbonato e xabón. Primeiro tenemos que botar bicarbonato. Vou botar aquí dúas cucharadas, ¿no? Dúas. Botarlle tamén un pouco de xabón, tamén dúas cucharadas. A primeira e a segunda. Isto darálle máis densidade. E dúas. Agora imos coller outro vaso. Volvo agora. Olvidosme outro vaso. Así que xa que tenemos outro vaso, temos que llenarlo hasta la mitad de vinagre. O medimos máis ou menos a mitad. Medio vaso, botámoslo e agora removemos un pouquinho. A ver, parece que está facendo espumiña. Ay, mi madre mía. Fíjate. Parece un volcán, de verdad, por Dios, madre mía. Mira, xa teño todo perdido. Mirade como me ha deixado. Ay, madre mía, parece un volcán. Este experimento saliume ben, pero non sei se isto vai quedar moi limpio. Deixo vos cos meus compañeiros. Eu vou limpiar este desastre. Adeus. Deixad os libros, que estamos grabando. Ai, perdón, é que é moi difícil. Veña, rapaces, empezamos xa. Bueno, que vos pareceu o experimento de Martina? Eu creo que vos encantou. Rapaces, unha pregunta. Cando é o examen? En 10 minutos. Teño unha idea. Cal? Poderíamos facer aquí o examen mentres que Rubén fai os experimentos. Oh, sí, don Firuco. Podemos ir a preguntar a miña Silvia se nos deixa. Ui, non sei se será unha boa idea. Rapaces, onde ides? Don Firuco, si nos deixa! Pois
Pois veña, presentade e facede o exame, pero sen copiarvos, Sí, sí, sí. Bueno, agora con todos ustedes... Rubén de sexto de educación primaria co seu experimento. Ola, son Rubén e vou vos presentar o experimento da pementa que fuxe. Para este experimento imos precisar un prato profundo, pementa negra, xabón e auga. Primeiro, botamos auga no prato profundo. Segundo, botamos pementa. Terceiro, collemos xabón e o botamos enriba do prato profundo e da pementa e a auga. E vemos como a pementa é repelida por o xabón. A pementa flota na superficie da auga. Na superficie hai unha capa de auga máis firme debido á maior forza entre as moléculas. Isto chámase tensión superficial. Logo, cando o xabón debilita a tensión superficial nos bordos do plato, onde aínda non hai xabón, pero nace forte. Esta diferencia de forzas crea unha corrente que tira a superficie da auga cara fora. A medida que o pemento descansa sobre esta pel de auga e é atraído cara aos bordos, que parece ser unha fuga instantánea. Este mesmo principio é o que fai que o xabón sexa tan eficaz para limpar, porque ao reducir a tensión da auga pode mollar mellor as superficies e penetrar nas fibras para levantar a suciedade. Adeus. Rapaces, teño que ir a por unha cousa. Volvo agora. Sí, sí. Non vos copiedes, Tranquilo. La 4 es esta, la 4 es esta. La 5, la 5, la 5. Yo que no sé, a 7 A. Ah, vale, de una. La 10, ¿cuál era la 4? Xa está! Cuidado, xa ven. Copiachedes algo? No. Rematei. Eu tamén. Toma. Genial, rematamos por hoxe. Sí, e aquí remata este prato. Que pasa? Fáltanos o truco de magia. O de que? O noso. Como que o voso? Como que o noso? Non sabedes ler? Por aquí ben clariño. Ai, sí, pon truco de magia Pablo e Paula. Ves? Pero iso non é xusto, sempre facedes algo vos. Haber avisado de que ti querías. Veña, fora. Non imos marchar. Como que? Como que non, Iago ten razón. Pero estades mal da cabeza. Veña, fora, non é culpa nosa que non sabe facer. Vale, pero a próxima vez facedes a cousa con nós. Veña, Vale, veña, fora. Bueno, nós imos a buscar as cousas. Volvemos en 5 minutos. Xa estamos. Para este truco de magia precisamos unha canica e unha copa. Comezamos. Imos meter a canica na copa. E por si non nos credes, a copa non ten nada. Nen por aquí, nen por aquí. Agora imos tapar a canica.
Pero tamén, isto é unha copa normal e corrente. Non ten nada. Agora, agarramos a copa. Axitámola, axitámola, axitámola. Axitamos e... ¡Ta-ta-ta-chan! ¡Que chulada! Desapareceu! E agora imos facer que volva. ¡Ta-ta-ta-chan, chan, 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 chan! Volveu! E aquí remata este super... Truco de magia! Oye, tocaba a min. Perdoa! Esperamos que vos gustara. ¡Ata agora! Non, por aquí. Non por aquí. Por aquí. Por aquí. Por aquí. Pedra, papel o tesoira. Pedra, papel o tesoira. Venga, por aquí. Oe, non é xusto. Bueno, a verdade é que estivo ben. Sí, a min gustoume moito. Grazas. Bueno, aquí remata el... Espera. Pero que pasa? Empezou a pensar que nin é sabe ler. Que pon aquí? Cantar canción de Pascua con Óscar. Hola, que tal estades? ¡Canta! Sí. Veña, poñede vos as orellas. Que orellas? Estas. Ai, miña nai. Veña, cando te digas un fiuco. Xa! El conejo de Pascua ya escondió los huevos. ¿Dónde podrán estar? El conejo de Pascua ya escondió los huevos. Vamos juntos a buscar. Moi ben, rapaces. E de que pensando en rematar. Esperamos que vos gustase. Ata aquí por este mes.